OCU lanza unha alerta sobre 24 variedades de xeado de pau tipo bombón por non seguir a receita tradicional. Exclúen as graxas lácteas e azúcares tradicionais e engaden aditivos cuestionables. A maioría dos produtos analizados cambian ingredientes como a manteiga ou a nata por graxas vegetais como coco, palma ou xirasol. Ademais, os azúcares tradicionais pasan a ser sustituídos por misturas de azucre, glucosa e frutosa. Estas prácticas permiten abaratar custes de produción, pero baixan a calidade nutricional do produto. No me sorprende. La verdad que no tenga valor nutricional no me sorprende para nada. Moitos non se paran a pensar nos saudables que son os xeados á hora de comelos. O helado para disfrutar non é para estar pendiente dos valores nutricionales e todo iso. Sé que non é sano al final, pero bueno, me convenzo. O certo é que saudables non son. Os xeados conteñen por norma xeral altas cantidades de azúcares e graxas saturadas. Agora ben, significa que son malos per se? Pois depende de moitos factores, entre eles a frecuencia de consumo. Pero de vez en cando hai que ter un caprichillo tamén, non? Digo eu. Un consumo ocasional é precisamente o máis recomendado. Tamén depende se é artesanal ou industrial e da proporción dos seus ingredientes. Os expertos apuntan a combinación máis xa a un xeado artesanal con froita, iogur e sen azucre, o que se deu en chamar xeados funcionais pensados para así ser fonte de nutrientes. Pero, cales son exactamente eses xeados que pon o estudo da OCU no punto de mira? Efectivamente, esa é a gran pregunta que nos vai a resolver Bernardo Montaña. Contanos. Pois sí, a OCU analizou máis dun 100 dos xeados máis populares para comprobar cales son as opcións máis recomendables. A conclusión é clara. Os xeados de xeo e os sorbetes adoitan obter mellores valoracións. Por que? Porque teñen máis auga e, en xeral, menos graxas e menos calorías. Entre os mellor puntuados aparecen variedades como os tipo polo en forma de pau xeado sabor amorodo ou sabor tropical ou algúns sorbetes de froitas. Pero, pola contra, os xeados máis cremosos, especialmente os de leite ou os conos, ou os sándwiches, sitúanse entre os peor valorados debido ao seu elevado contido en azúcares e grasas saturadas. Os expertos, ollo, lembran que ningún xeado debe considerarse un alimento saudable en sentido estrito, vale? E que pasa nos xeados mixtos, os que levan sorbete e os que levan leite? Pois dos 8 analizados, dos 8 mixtos analizados, gañan uns en forma de espiral que teñen sabor a piña e perden os de figuras así como que meten medo polos seus cairos. A clave está na moderación, señores, en revisar a etiqueta antes de chelo carro da compra, ou optar tamén polos xeados artesanais, que en Galicia sabemos un cacho que temos dos mellores, Alba. É tanto que temos os mellores, Bernardo, por iso esta mañá quixemos vir ata unha xeadería artesanal aquí en Compostela para ver como se fan, como se elaboran. E aténdenos Brígida, que xa vai sair xa vai sair por aquí. Listo para salir. De que sabor vai ser este xeado? Pois este que estamos elaborando esta mañán, xa que enfrescou o tempo, é pura vitamina C. Leva naranxa, cenoura e lima. Claro, falamos de xeados de calidade, xeados artesanais, porque se fan con ingredientes como, por exemplo, froitas, leite, cacao. Eu quería che preguntar, Brígida, cales son os requisitos para facer un xeado artesanal? Bueno, a normativa da artesanía alimentaria da Xunta o que require é unha formación acreditada do personal que elabora o xeado, así como non poder utilizar materias primas artificiais. Temos que usar, pois, leite daqui, moito mellor, queixo, yogur, todo o que é a materia prima natural, froita, fresca. Claro, entendo que aditivos, colorantes, aceites de palma, isto nada. Nada, a materia grasa dos xeados artesáns ten que ser toda de orixen lácteo, non podemos empregar ningún tipo de graxa vegetal, non podemos utilizar nin edulcorantes, nin saborizantes, nin colorantes químicos. Aquí é todo o máis natural posible. E hai moita oferta deste tipo en Galicia. Vouche pedir xa que te poñas así, Brígida. Ahora mismo establecimientos acreditados co selo de artesanía alimentaria hai 3 en todo Galicia. Si que hai verdade que hai outros xeadeiros que están no proceso de acreditación deste selo, pero moita da maioría das... De momento están aínda medrando, non? Aínda hai pouca cousa. E eu falábamos tamén, os compañeros dende Plató, hai moita diferencia cos xeados de supermercado, entendo que sí.
Totalmente, tanto nas cores, aquí non hai cores brillantes, salvo que sexa unha froita que dá ese color máis intenso, non hai saborizantes, cada ano, cada temporada do ano, a materia prima cambia de sabor, porque non é o mismo un amorodo do mes de setembro que un amorodo do mes de abril. Son máis naturais. Non quero que se nos pase o tempo sen ensinar os sabores para todos aqueles que pensen que non hai tanta oferta, porque, bueno, sacar xa, Bríxida. Xeado do cebreiro. De queixo do cebreiro. Queixo do cebreiro. Vámoslo poñer aí e vámoslle sacar un pouquiño para o noso cámara e despedimos así, compañeiros, a conexión. Mirade que boa pinta ten. Prepáralle aí, Bríxida, coxímonos poñer finos, Mirade, compañeiros.